Para dar paso ao remate de curso, os pequenos da gardaría a Galiña Azul fixeron hoxe unha pequena visita impulsada pola AMPA ao Pazo de Sabadelle. Unha vez alí, puideron ver como bababan as tenreiras, o proceso de elaboración do queixo e darlle de comer as galiñas. Unha actividade lúdica para os rapaces que ademais lle serve para coñecer a vida e o entorno rural, que está tan preto e sobre o que ás veces hai un gran descoñecemento. Esta actividade decidimos a través da AMPA Galiña Azul, a Asociación de Pais da Gardería. Xa o ano pasado fixeron, miña filla non estaba daquelas. E como o ano pasado tivera moito éxito cos nenos e o pasaron moi ben, pois decidimos repetila este ano. Entón foi financiada polo AMPA. E nada, entón saímos da Gardería de Bianxas de C4, máis ou menos. E, bueno, enseñounos un pouco a casa, Xosé enseñounos a casa. Despois estivemos cas vaquiñas e cos tenreiros, que estuveron mamando, e vironos o que pasa que vironos dentro das cortes. E agora ben vistes aí cas pitas e con todo como se poñen con millo, ca fariña de trigo e con todo. Tamén lles deixou tocar o queixo, como se facía o queixo, e bueno, penso cos nenos que lles fixo algo de gracia, a sensación de ver como se fan as cousas. E nada, o único pois que fixemos a actividade por sacalos un pouco da gardería e enseñarlles un pouco que todo a medio, porque hai nenos que realmente penso que non coñecen así o que é a vida no medio rural. Para agradecer a boa acollida que fai sempre Xosé, o dono do pazo, os rapaces agasallárono cunha vasilla de barro decorada por eles mesmos e que lle entregaron mentres estaban a degustar o almorzo, composto por biscoitos caseiros con leite que o mesmo anfitrión serviu na súa lareira. Agora vades ver, vadelle tocar, xa que son pades. Unha xornada que rompe coa rutina da gardaría na que algúns pequenos pasan en ocasións o día completo. Non hai máis que ver o que gozan con algo tan sinxelo como dar de comer as pitas. Queiras que non, hai nenos, a ver, a miña vai pouco a gardería, non só levo media xornada, pero hai nenos que botan todo o día na gardería dende a mañá ata as 8 da tarde. Entón, para despexar tanto os nenos como as profesoras, eu penso que é un medio de desconectar un pouco, de estar sempre metidos ali no recinto cerrado, e que aprenden moito, que o pasan ben, disfrutan un sair. O que pasa que, a ver, tamén se lles ve moitísimo máis alterados porque non hai maneira de controlalos, eso todo hai que decirlo. Pero moi ben, o sea, eu penso que moi ben, que o pasan ben e que lles gusta estas iniciativas. Desta vez os nenos foron acompañados por algúns dos pais e iso notouse a hora de ter coidado deles. Hoxe ven dos pais, algúns ven os abuelos ou tíos ou tal, están moitísimo máis descontrolados. Debese decir, hoxe a profesora non me di nada porque teño a miña nai, pero dillo a mai e igual decir que non decir. Entón, bueno, sí, nese aspecto sí que están máis descontrolados, estamos nós.